Entramos na capela de Santa María da Deputación e mergullámonos no rural galego nun domingo ou día de feira de hai un século. Isto é posible grazas á primeira mostra sobre traxe aldeán de Garda das Terras de Lugo, que amosa o rigoroso traballo do colectivo Trasandaina levado a cabo durante moitos anos e no que colabora o Central. Eu a partir de hoxe xa casi que podo, como quen di, morrer casi tranquila. Pensar que nacía o Obradoiro e que hoxe podemos presentar o que fixemos aquí, bueno, pois era impensable. Moita emoción e tamén moita expectación durante a inauguración da exposición que reuniu a numeroso público. En total, 25 traxes distribuídos por escenas que poderemos ver ata 1 de xullo. Unha exposición moi bonita e eu creo que estas cousas son necesarias, non, para divulgar a nosa historia e os traxes son preciosísimos e a verdade que merece a pena vir a velas, sí. Moitas pezas son orixinais, recollidas directamente das huchas das casas de toda a provincia por los membros de Trasandaina. Outras son reproducións elaboradas a man e cos mesmos materiais, pero todas teñen algo en común. Pois de fai 100, 150 anos. Non é un traxe de faena, non é un traxe de cotío, un traxe de code como a xente adoita a pensar, non? Son traxes de domingar, un traxe para ir á feira, un traxe para ir ao mercado, para unhas ocasións especiais. Nada máis inaugurarse a mostra xa recibiu o primeiro recoñecemento. Esta exposición que vamos a inaugurar hoxe sobre o traxe aldeán de Garda das Terras de Lugo acaba de recibir hoxe mesmo o selo do Ano Europeo de Patrimonio. Polo tanto, norabo aos organizadores desta mostra. Aplausos para o traballo de moita xente. Xente que, como nós, quere poñer no altar a nosa vestimenta, a real, a que realmente a nosa xente vestía. Con esta exposición contribuímos a dar a coñecer a nosa cultura, neste caso a través das nosas vestimentas, afondando así nas nosas tradicións e axudando a difundir o traballo recopilado polos artesáns da provincia, como neste caso o colectivo Trasandaina. Que para sentirse orgulloso de que é importante saber das noso pasado, da nosa historia, da nosa cultura, da nosa tradición, para non perder a perspectiva de futuro e para ter claro por que somos así os galegos e as galegas. Unha oportunidade única para lembrar como vivían os nosos avós ou para chegarnos a ese pasado por primeira vez. E que a xente nova realmente que vexa o que era o noso patrimonio cultural, non? Que eran os nosos ancestros, de como os nosos traxes típicos, como vestían. E agora, acabamos de empezar agora, pero, os pendientes, por exemplo, que me recordan os que ten todavía a miña avoa, non? Que heredou da súa nai tamén, e son moi típicos, os pañuelos que sempre andaban cos pañuelos, que siguen cos pañuelos na cabeza. É toparme que a miña prehistoria e que a infancia, pero todo moi limpio, moi cuidado dunha Galicia soñada. É o que pasa co Revivals cando faz etnografía e das volta atrás, miras dunha maneira romántica un pasado que non o foi, porque este era un país pobre e triste. Paralelamente a esta exposición, haberá unha xornada sobre vestimenta e el folclore da provincia, un obradoiro de confección de sayas e un calendario con visitas guiadas.